O BNG do Salnés comeza unha nova etapa. Esta semana a formación realizou unha asamblea comarcal para constituir o novo Consello do Salnés. Na asamblea só se presentou unha candidatura, liderada de novo por Manuel Domínguez e Xoán Castaño, pero o seu equipo presenta agora prácticamente a metade de caras novas. O obxectivo destes cambios é marcar o futuro da formación. Combinación de experiencia e renovación con persoas de moitos ámbitos, o que é importante é que persoas novas no organismo e tamén persoas novas en idade, non? Que se incorporan bastantes persoas novas en idade, e iso mostra o que vos estábamos dicindo, que se está chegando moitas persoas ao BNG e moita xente nova que a xuventude está vendo no BNG pois esa forza política que debe liderar o país para ter as oportunidades que nos merecemos. Pero os cambios máis significativos daránse nas portavocías de dous concellos. En Cambados, Liso González sustituirá a Vítor Camaño tras 14 anos ao mando. Conseguimos salir adiante nunha situación difícil, estamos nun momento, eu creo que moi bo para o BNG e para a organización. Creo que nos momentos malos é onde hai que estar, vale? Esas historias das dimisións cando as cousas van mal son o máis fácil, e entonces, bueno, aí estivemos neses momentos duros, e seguiremos estando, porque tamén un deixalo a medias, vale? Pasaremos ao estatus de militante, que, bueno, que ser militante do BNG todo un orgullo. En o Grove, David Torres collerá a portavocía que deixa Eladio Outeiro. Deixamos o BNG pois de primeira forza política nas últimas eleccións autonómicas, cousa pois tamén moi importante a remarcar. Ben, penso que os compañeiros que me van a seguir pois creo que está nunha senda de crecemento, nunha senda de poder facer que o Grove evolucione con un BNG que entre no goberno. Dende o BNG consideran que todos estes cambios aumentan a fortaleza do partido, un crecemento que se empurrará a afrontar con moitas ganas e ilusións as vindeiras eleccións municipais.